O tomate respondeu e un ano máis está a ver boa colleita. Hai exemplares que rondan o quilo na explotación de Flores Laura na Pobra do Caramiñal. O verán é o período do ano no que máis hortaliza se consume, polo que a súa produción atrae as miradas. O Campiño é un dos puntos no que o tomate está a dar moi bons froitos. Moi bo, moi bo. Este ano, como o ano pasado, tamén moi bo do tomate, sí. Unhas cosechas excelentes. Tuvemos un máximo de 1 kilo, bueno, un poquinho menos, 950 gramos a semana pasada. E na súa explotación traballan con diferentes tipos de tomate. Temos o de sempre, que lle chamamos Monte Carlo. Este ano temos un tipo RAF, e máis temos un que é de origen vasco. Depende do sabor, dos gustos da xente, pero os tres salen ben. Sí. A xente o que quere é sabor, porque está acostumbrado ao inverno a comer tomate con pouco sabor, con piel moi dura, e este tomate piel fina, calquera dos tres, bueno, o de sabor é moi bo. A temperatura ideal para un bo crecemento de tomate apunta ronda dos 20 graus aos 30, se que se supera a planta pode secar. Polo momento estánse a coller exemplares de bo tamaño. Tomate, por exemplo, este que é tipo vasco, de origen vasco, suele ser grande. E despois o outro que tamén temos tipo RAF tamén sale grande. Na súa plantación teñen tamén un espazo reservado para as flores. Sempre viva, lilium, vamos a ver, astromenias, sí, todo o produto noso. Pimentos de patrón tamén. Sí, é un pouquiño pimento morrón. Pasa que o pimento morrón este ano ainda costa un pouquiño salir, madurar. Para ter todos estes produtos contan cun terreo de aproximadamente 4.000 metros cadrados. No referente á súa produción, están a sacar unhas 15 caixas de tomate a semana. Por exemplo, a 25 kilos, pois 25, 250, uns 400 kilos á semana. Todo ao mercado en Ribeira, en Pobra do Carmiñal e máis aquí tamén, na tenda. E para ir a mercalo directamente ao punto de venda. Pulsas en Google, en Flores Laura, Pobra do Carmiñal, e se che leva ao sitio, Google Maps.